O miño que escolleu o lobo non ten saída. Só temos. A partir de agora iremos con cuidado. Cando a besta se ve acorralada é cando pode ser máis perigosa. Vamos. Que me queredes? Eu non fixe nada! Non fixeche nada? E as 20 ovellas que morreron o ano pasado? E as jaliñas que lle roubaches a miña nai? Antes toda esta terra pertencíame. Que queredes que coma? Cala besta! Mataches a miña nai e violaches a miña filla. Que tes que decir a iso, cabrón? Non o fixen. Mintes. Non minto, e teño probas. Se me deixas falar un momento... Non te vou escoitar. A túa nai acoitelarona polas costas. Eu son un lobo. Descuartizaría como unha ovella. Non queres saber que matou a túa nai? Fala. Pero como mintas, vou a cabeza. A dicir verdade, non estaba a pasar por un bon momento. Os gandeiros cada vez coidaban mellor os seus gandos. E a miña idade aínda non tiña unha manada coa que estar. Levaba un tempo sen ter ganas de facer nada. Cando a vin, foi como se en pleno inverno de repente chegase a primavera. Comportábase dunha maneira tan alegre e despreocupada que instantaneamente a desexei. Pero vela ben, decateime de que era a nena do val, Carapuchiña, a filla dun rico terratenente, a clase de persoa que nunca se fixaría nun lobo como a min. Ou si. Hola, Carapuchiña. Onde vas con esta cestiña? Vou á casa da miña aboiña. Levolle unha botella de viño e unha empanada de pan de millo. E onde vive a tua aboiña? Nunha casa ao final do camiño, preto do muiño. Ti quen és? Nunca viches onde a miña especie? Non. Pois eu son un lobo. Dis que somos os mellores amigos do home. Ese é o can. Pois os lobos somos como os pais dos cans. Así que imagínate. É-me moi tarde. Teño que marchar. Queres que te acompañe? Se ti queres. Neste bosque tamén coñezo a bruxa. Coñezo a bruxa? Meu pai di que é unha muller ruín e envexosa. Sempre di que non me chegue nunca a ele. Non é para tanto. Non? Pois chegamos. Foi un placer. Queres que te espere? Acompáñate de volta. Vale. Pero agóchate que non quero que te vexa a miña avó. Hola. Hola. Ay. Pero mira quién anda aquí.
toda unha muller. Hola, boiña. Que tal todo este tempo? Estou moi soa por aquí. Tive moito tempo para pensar. Foi moi triste que pai te botara da casa. Si, foiche moi triste. Pero co tempo penso que foi mellor así. Teño que dicirche unha cousa. Grazas por non contar o noso segredo. Non foi nada. Querte. Marcho que é moi tarde. Vémonos mañá. Vale, ¿Sí? está ben. Ala, ata mañá. Aqueles días foron moi felices. Pero, pouco a pouco, comecei a notar que o carácter de Carapuchiña cambiaba. Mostrábase nerviosa e aqueloutrada. Moitas veces falaba de cousas que non era capaz de comprender. Se eu lle falase do segredo a alguén, o pobo feroz atacaríanos e non poderíamos estar xuntos, entendes? Cada vez pasaba máis tempo coa súa aboiña. Levo case 3 horas esperando por ti. A miña avó está moi enferma. Quero estar con ela. Está a camisa mal abotoada. Ata que un día... Agarda que hoxe non vou tardar moito. Adeus. Adeus. Aboiña, que brazos tan grandes tes. Son para abrazarte mellor. Aboiña, que manos tan suaves tes. Son para acariciarte mellor. Aboiña, que ollos tan grandes tes. Son para gozarte mellor. Aboiña, que boca tan grande tes. É para humedecerte mellor. Aboiña, que lingua tan grande tes. É para percorrerte mellor. Cucú. Hola.
Hoxe non teño que ir á casa da miña avoa. Podemos facer o que máis te apeteza. Que te pasa? Nada. Estive encavilando que quizáis, se te apetece, podíamos ir á casa da túa amiga, a bruxa. O teu pai dixo que non te achegases a ela. Por que queres coñecela? Quizáis por iso. Así que queres coñecer a unha meiga. Supoño que se estás preparada para o que faz coa tua avoa tamén estás preparada para iso. Quen que che gustaría mirar? Por iso deixei a fiestra aberta. Quen temos aquí? Si, o meu querido amigo Lobo e a súa pequena compañeira. Esta nena quería coñecerte polas historias que lle conto de ti. Non lle fagas caso a este bribón. Queres tomar un colacao? Claro que sí. Si queres algo, Lobo. Non, xa sabes que eu nunca acerto. Se quero algo, collo. Toma, miña, toma, para que colles fordas no camiño. Gracias, señora. Estou pensando, por que non ves todos os días a tomar un colacao, Non creo que sexa unha boa idea. Como que non? Virei todos os días. Eu sabía que a meiga envenenaba todo o que ofrecía aos seus invitados. Pero non fixen nada. Tiña que darme conta de que as cousas non podían ir a peor. Cando un día a Carapuchiña non se presentou a nosa cita habitual.
Só recordar a mirada que me botou Carapuchiña, souben exactamente o que sucedería. O conto máis vello do mundo. O lobo asasina a unha anciá e viola a súa neta. Esta é a carta que escribiu a túa nai antes de morrer. Nela conta todo o sucedido entre ela e Carapuchiña. Coa súa letra e coa súa asinatura. Isto é mentira. Non o creo. O animal ten razón. A letra da súa nai. Iso é mentira, joder. Ou non era mentira cando dixeron que viron a tua muller con outro, eh? Por suposto que era mentira. Pois xa está todo dito.